O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, coñeceu esta mañá o centro de Coworking Lab Barbanza de Boiro, situado en Espiñeira. Trátase dun lugar de traballo que vai facilitar aos seus usuarios a posibilidade de dispoñer dun espazo con servizos e infraestructuras común, que permiten mellorar as posibilidades de crecemento, consolidación e éxito profesional. O centro ven ademais de adherirse á rede provincial de espazos de traballo da Deputación, para apostar así pola creación e consolidación de empresas. Que son espazos temáticos onde un sector se encontra, onde un sector pode xerar sinerxias entre os profesionais que viven do mesmo, e basicamente esa idea que se captou no Concello de Boiro, primeiramente con Dieste como alcalde, e agora con Martiño, lóxicamente, se impulsa o proxecto. Aos dous lles quero agradecer pois que nos axudarán a concretar unha idea que está presente noutras localidades, en Oleiros, que está presente en Ames, que está presente en Brión, que está presente en Carballo e que agora está presente tamén en Boiro. O alcalde José Ramón Romero agradeceu a colaboración do organismo provincial que permitiu a mellora da formación no municipio. A día de hoxe, tanto pola mañá como pola tarde, estamos formando a 200 persoas neste propio edificio, algo impensable cando nos entramos no goberno, e isto ven a completar ese círculo co tema de coworking. Temos un viviro de empresas, onde hai empresas tamén instaladas, estamos con un plan integral de empleo que estamos formando a 100 personas. A verdade é que o ano pasado xa foi un éxito, foi a primeira vez que se solicitou un plan de emprego e colocamos máis do 50% da xente que formamos. Aproveitou a súa visita a Boiro para inaugurar a campaña de promoción do comercio local Xuntos Xuntas Facemos Boiro, que promove a Asociación Boirense de Empresarios e que conta co financiamento da Deputación e a colaboración do Concello.